Consellos para camiñadas de longa distancia. Camiñar é un exercicio aeróbico moi beneficioso para a saúde, sexa cal sexa a nosa idade, xa que queima calorías, mellora a nosa saúde cardiovascular e respiratoria e mellora a calidade do sono e o noso estado de ánimo. A práctica de sendeirismo e de camiñadas de longa distancia, como é o caso do Camiño de Santiago ou do Lebaniego, constitúen un reto físico e mental que debemos preparar a conciencia para sacarlles o máximo partido. Preparación previa. Realizar unha preparación física previa, con exercicios de tonificación e estiramento dos músculos das nosas pernas, costas e pescozo. Planificar a ruta, coñecer a súa lonsitude e trazado, a dispoñibilidade de refuxios próximos e previsión meteorolóxica para adecuar o noso equipamento. Se non estamos moi afeitos a camiñar longas distancias, comezar con paseos curtos que se irán alongando progresivamente. Realizar as últimas saídas coa mochila cargada para irnos facendo ao seu peso. Acode ao teu fisioterapeuta para unha valoración articular e muscular previa. Indumentaria. Importante adecuala á estación do ano. Utilizar roupa térmica e illante. Para os nosos pés, mellor botas de trekking ou montaña, de tecido liseiro e impermeable, que se adapten ben e con sola con taco de grosor suficiente que faciliten camiñar entre pedras e barro. Os calcetíns mellor altos, elásticos e que faciliten a transpiración. Usar gorras ou chapeus evitarán a exposición solar directa na cabeza e axudarános a previr insolacións, golpes de calor ou hipertermias. A mochila de ser cómoda, que non exceda os 10 kg de peso, impermeable, liseira e adaptable, con cinto de descarga e cintas de compresión para garantir a susección lumbar, levar nela elementos básicos e un pequeno botequín. Durante a ruta, manter un paso cómodo, apoiando totalmente o pé no chan para evitar sobrecargas. Beber regularmente cada 10-15 minutos antes mesmo de ter sensación de sede para previr problemas musculares como as cambras. Descansar polo menos 5-10 minutos cada 1 ou 2 horas afrouxando o calzado e poñendo os pés no alto. Usar bastóns de trekking axudarános a descargar parte do noso peso corporal sobre as articulacións, ademais de ofrecernos unha estabilidade extra. Durante a ruta poden producirse lesións, como tendinopatías, escordaduras ou dor articular. Nestes casos, podes aplicar frío local e tomar algún antiinflamatorio, pero o máis aconsellable é acudir ao fisioterapeuta máis próximo. Boa ruta e lembra, acode ao teu fisioterapeuta antes, durante e despois da actividade. O teu corpo agradeceracho.